Esta foi unha fin de semana moi dura no concello de Ribadumia. Efectivos de diversos corpos e preto dun cento de voluntarios traballaron arreo para dar con Manuel Barragáns. O home de 85 anos desapareceu o sábado ao mediodía. O seu corpo foi localizado onte a mañá por un helicóptero da Garda Civil. Estaba no interior dunha vivenda en ruínas nesta zona da Gándara, en Barrantes. Temos que estar moi agradecidos a todas as persoas que colaboraron, a todos os veciños que se involucraron nesta búsqueda, a Protección Civil por participar dunha maneira moi importante, a todos os medios que se puxeron, a Garda Civil, enorme traballo da Garda Civil, a disposición de todos os medios que tiñan nas súas mans, coa incorporación, deste helicóptero que se incorporou ás 11 da mañán e ás 11:30 foi localizado por este helicóptero. Os primeiros indicios apuntan a que o home que sufría a principio de Alzheimer faleceu por causas naturais aceleradas polas altas temperaturas que se rexistraron na zona o sábado. O rexedor relataba hoxe que a fin de semana foi de moita angustia. O alcalde salienta a rápida resposta dos corpos que participaron no dispositivo coa intervención de unidades de cans de rastrexo, drons da Axencia Galega de Emerxencias e efectivos a cabalo. David Castro di sentirse especialmente orgulloso da masiva resposta dos voluntarios que colaboraron na busca. Na mañanciña despois do San Xoán, moitos deles se incorporaron a primeira hora para botar unha man e tentar localizar o seu veciño. Agradecer a estes veciños e agradecer a todas as persoas que colaboraron dunha maneira ou doutra, aportando tanto a súa algúns veciños que habían visto a distintas horas e aparte, na búsqueda de Manuel Barragáns. Por lo tanto, agradecementos a todas as persoas, a todos os veciños, pero tamén a todos os medios que unha vez máis se sumaron, e aquí en Ribadumia a verdade é que nós como concello estamos moi agradecidos porque o traballo da propia Garda Civil, de Protección Civil, de todas as persoas que se sumaron, eu creo que foi moi importante e ao final, dou este resultado de búsqueda positivo, digamos. O ancián foi soterrado esta tarde na localidade ribadumiense.